comunicarnos leva, pois iso, que intercambiemos ideas. Eu chamo a cultura do TikTok, que ten que ver moito coas redes, cando digo, saes, entras a unha actividade nun grupo e fanche o Twitter analóxico. Digo eu que eu son moi de redes sociais, pero moi consciente, pois iso, de que vou a Twitter é un titular. Vale, pois a mí a veces a comunicación analóxica en espazo físico pareceme un Twitter analóxico, onde eu tuiteo. Pois eu adícome a isto. Pois eu a isto outro. Pois incluso en grupos de xente que se coñece. Pois esta semana no traballo pasou tal cousa e estou agobiada. Por suposto, agobiada así, sin profundizar, o que digo eu sempre, sin amosar moito todo o que ti sintes e a carga emocional que ti tes na vida, esquéceo. E o outro día, pois no meu traballo unha vez pasou algo así e acórdome, e ven outro tal. Pois eu estou preparando unha viaxe que vou ir a Alemaña. Pois eu estive en Alemaña hai anos e así, é como unha especie de Twitter. O que se comparte menos son pensamentos, son, pois eu teño esta idea sobre disto e estiven pensando que, e daquela outra persoa di, pois é interesante. Home, pois agora que o dis, e non será que isto é unha cousa que ten que ver cas redes sociais? Non. Eu opino que non. É máis, eu creo que as redes sociais, ao final, son un pouco unha caricatura social onde se ven máis as nosas fallas. Por que creo que non ten que ver cas redes sociais? Creo porque estou facendo unha, iba a dicir releitura de Risco, non é unha primeira leitura sobre o seu pensamento. Hai un momento no que topo onde el di, non? En Madrid xa non hai estes cafés, agora hai, como outros locais, cafeterías, e daquela, as terrazas xa non son así, as terrazas son, e que Risco é unha maravilla, as terrazas son como ese sitio onde as persoas se proxectan, non? É como que aquel, entro ao café e sentamos a compartir pensamentos daquela. Eu creo que cando leo isto a Risco, non? Que como me ilumina, ou cando leo a Fromm, que xa falaba disto, non? De cousas como consumir ocio para crear unha socialización, pero que non era tal, non? Que xa non... Pois penso que non ten que ver cas redes. Quizais, podemos dicir, igual se acentúa, igual collemos isto cando eu digo a cultura do TikTok, non? E que é, eu chego aquí e eu lin un libro onde poñía isto e daquela vou volo contar a vos e vou soltar datos. Eu aquí fago esta crítica que fago do contido en galego, cando quisi pola normalización da lingua e fago isto, digo, o contido en galego é esta cultura do TikTok. É un pouco como, estamos aquí, isto que vedes ás miñas costas é o pazo de non sei que, corta. No ano non sei que, a familia propietaria deste pazo, que eran non sei quen, e pasou, daquela tal, e hoxe non sei canto, e este espazo hoxe está pechado ou estáse usando para... Isto é información, non é comunicación. Eu fago esta crítica do galego porque é o que máis vexo, que pasan todo. Sí? O que pasa é que eu sí que fago esta crítica cando digo, claro, sí, normalización da lingua, pero que a lingua non é para soltar datos. Pois aí, eu creo que sí, que é un exemplo moi claro desa crise da comunicación.